Atención primaria da área sanitaria de Vigo está en perigo extremo, xa que o deterioro da mesma nos últimos meses pona ao borde do colapso, a pesar das continuas exixencias por parte dos traballadores dos centros de saúde e dos PACs que reclamamos. Máis persoal de todas as categorías, maior investimento, estruturas de xestión de recursos humanos e de orzamento propio, o fin das trabas de acceso ás probas diagnósticas e a mellora da accesibilidade ás especialidades hospitalarias. A pandemia chegou a unha atención primaria debilitada e deteriorada polos gobernos do PP, sen suficientes recursos humanos, materiais e organizativos. A atención primaria, que tería que ser fundamental para o seguimento, control e tratamento da COVID-19, tanto nos centros de saúde como nos domicilios, atopouse coa falta de recursos que limitou a súa capacidade para poder asumir esas novas funcións e ao mesmo tempo poder continuar atendendo adecuadamente as outras patoloxías e demandas da poboación. As barreiras de acceso aos centros de saúde e o feito de que as especialidades hospitalarias suspenderan consultas, probas diagnósticas e intervencións cirúrxicas afectou a saúde da poboación e está xerando aínda hoxe un grande malestar tanto do persoal sanitario como a nivel social. A dificultade para comunicar cos centros de saúde e para recibir unha asistencia presencial favorece que a poboación recorra, cando pode, ao sector privado, o cal incrementa as desigualdades de saúde. Recuperar a consulta presencial e a actividade normal dos centros de saúde non debe supoñer volver á situación anterior de masificación e medicalización da atención primaria. A responsabilidade da situación nos centros de saúde e máis nos hospitais é do Sergas e da Consellería de Sanidade, de onde saen as ordes para aplicar logo nos centros. Os centros de saúde seguen sometidos a unha dirección centrada no hospital, que só foi modificada de xeito nominal e que non permite que a atención primaria poida xestionar o seu propio orzamento e os seus propios recursos humanos. Mentres tanto, as consultas dos centros de saúde seguen masificadas, superando con moito o límite dos 30 pacientes ao día e con listas de espera que demostran a falta do persoal necesario para atender con calidade as demandas da cidadanía. E os PACs seguen recibindo unha presión asistencial tamén insoportable, xa que son o recurso que queda disponible cando as listas de espera dos centros de saúde fan inviable agardar para ser atendidos. Nestas condicións non teremos profesionais da medicina de familia, da pediatría, nin da enfermería, nin do resto de traballadores que queiran traballar na atención primaria da nosa área sanitaria. As usuarias e usuarios dos centros de saúde e dos PACs xa coñecen ben as consecuencias desta situación, que non é nova, e veñen sufrindo dende antes incluso da pandemia sanitaria, a cal precipitou o deterioro desta situación. As plataformas locais en defensa da sanidade pública así o están a denunciar, e tamén o denunciamos por nós mesmos dende o oído profesional. A atención primaria está en perigo. Por todo isto, dende a Xunta de Persoal, que representa a totalidade das traballadoras e traballadores da área sanitaria, pedimos axuda ao conxunto da cidadanía para defender a nosa atención primaria como peza fundamental da nosa sanidade pública.